apartado 3 da unidade 1, o indoeuropeo, a familia lingüística indoeuropea e o mapa das linguas indoeuropeas. O primeiro que debemos ter en conta é que o indoeuropeo é un termo estrictamente lingüístico. É un termo que se refire na clasificación xenealóxica das linguas que establece a lingüística a un gran grupo de linguas emparentadas entre sí. O termo indoeuropeo convive con outros termos como son, por exemplo, o de indo-xermánico, un termo absolutamente en desuso como é o de ario, que foi utilizado a finais do XIX e principios do XX, sobre todo polas universidades alemanas, xunto co de indo-xermánico, que aínda se atopa en vigor en ese territorio, en ese país. De todos os xeitos, decía que indoeuropeo é un termo lingüístico e, ademais, é un termo fundamental dentro da historia da lingüística porque, en particular, permitiu establecer por primeira vez o estudio comparativo das linguas para chegar a fundamentar as bases científicas da lingüística histórica. É dicir, de como, a través do método de comparación entre linguas, podemos chegar a reconstruir como esas linguas están emparentadas entre sí e de que lingua provenían todas esas linguas emparentadas. A data fundacional do indoeuropeo se considera convencionalmente a de 1786, cando Sir William Jones, un erudito lingüista británico formado na Universidade de Oxford, autodidacta en hebreo, estudioso nesa Universidade de Linguas Orientais, foi destinado á India e ali foi xuíz do Tribunal Supremo de Bengala. Precisamente fundou a Royal Asiatic Society of Bengala e, precisamente nese ano 1786, pronunciou un discurso clave para entendermos o significado do que vai ser o indoeuropeo. El conoceu e estudiou ali, na India, colonia británica, estudiou o sánscrito, a lingua religiosa hindú, e como outros que o precederon, comprobou as estreitas afinidades existentes entre esta lingua, o sánscrito, da que procede o actual hindi, e outras linguas ben coñecidas como o latín, o grego e algunhas máis que cita o propio William Jones, a quen, se mo permitides, imos ceder a palabra no discurso no fragmento do discurso que recolle precisamente o profesor da Universidade de Salamanca, Francisco Villar, neste libro Los indoeuropeos y los orígenes de Europa, divulgativo, e que resulta, cando menos, moi interesante para calquera alumno interesado en profundizar máis neste tema. Di Sir William Jones: el sánscrito, sea cual fuere su antigüedad, es una estructura maravillosa, más perfecta que el griego, más abundante que el latín y más exquisitamente refinada que una y otra. Además, presenta respecto a ambas, tanto en las raíces de los verbos como en las formas de la gramática, una afinidad demasiado estrecha como para ser fruto del azar, tan fuerte que ningún filólogo podría examinar las tres sin considerar que han surgido de una fuente común, que quizás no exista ya. Hay razones similares, aunque no tan forzosas,
para suponer que tanto el gótico o antiguo germano y el celta, aunque mezclados con idiomas diferentes, tengan también el mismo origen que el sánscrito. El persa antiguo debe ser añadido a esta misma familia. Como vemos, Sir William Jones dou, obviamente, no clavo, pero sinalou o que vai ser o principio fundamental polo cal se vai rexir aínda hoxe o estudio da xenealoxía lingüística, o estudio do parentesco entre linguas, da comparación entre linguas para reconstruir de que lingua provenían. Sir William Jones sinala que os parecidos non son casuais. Esa é a clave. Os parecidos, cando se analizan lingüísticamente, se van buscar sempre de forma que sexan sistemáticos. É dicir, que poidamos establecer relacións sistemáticas entre linguas. Isto é moito máis importante do que parece, porque este tipo de relacións se van a apreciar particularmente no que dentro das linguas, en particular, precisamente nas linguas indoeuropeas, serán os chamados conxuntos pechados ou paradigmas. Todos conocemos paradigmas nas nosas linguas, en galego, en castelán. Por exemplo, temos un paradigma pechado, como pode ser o das preposicións, pero tamén son paradigmas pechados o das conxuncións ou, por exemplo, o das desinencias verbais. A este paradigma das desinencias verbais atendeu uns anos despois un erudito lingüista alemán, Franz Bopp, en 1816, para establecer o que se considera a obra fundacional da lingüística indoeuropea. Precisamente un estudio titulado sobre o sistema de conxugación da lingua sánscrita en comparación coas linguas grega, latina, pérsica e alemana. Foi editada en Frankfurt e valeulle a Franz Bopp a cátedra de Gramática Comparada da Universidade de Berlín. Temos, polo tanto, aquí mencionado no título de Bopp o elemento clave lingüístico sobre o que se asentan as bases da lingüística indoeuropea. A comparación sistemática, a comparación de elementos de xeito sistemático para, a partir deles, poder reconstruir o que foi esa lingua que dun xeito científico se conoce como protolingua, precisamente para indicar que non existe todas as súas formas, como sinalamos na unidade, se van a representar sempre con un asterisco para indicar que son reconstruídas, pero que nos permiten establecer esa filiación xenealóxica que aínda agora nos permite falar dun grupo de linguas moi variado que a súa vez se dividen en familias que conforman esas linguas indoeuropeas. Vamos a citar simplemente esas linguas, eses grupos lingüísticos, de xeito que, enumerándoos, poidamos apreciar a variedade e a amplitude da familia lingüística indoeuropea. En primeiro lugar, temos o grupo anatolio, que obviamente está relacionado xeográficamente coa península Anatolia, a actual Turquía a grandes rasgos, donde se inclúen as linguas máis antigas da familia indoeuropea, en particular a lingua etita, que foi falada
ali, nesa zona da Asia Central, alrededor dos séculos XVIII a XII antes de Cristo. O seguinte grupo sería precisamente o grupo indo-iranio ou indo-iraní, que estaría formada polas linguas hindúes, en particular polo sánscrito, e por unha variante máis antigua do sánscrito que é o prácrito, no que están escritos os libros dos Vedas, que podería datar alrededor do século X a.C. O persantivo, como sinalou Sir William Jones, tamén se atopa nesta familia. Temos despois o grupo xermánico, donde podemos reconstruir un xermánico antigo e que evolucionou a tres familias: o xermánico oriental, o nórdico e o occidental. Aí se agrupan desde o sueco, ao noruego, ao islandés, ao alemán, a linguas extintas como o prusiano e, a máis importante, polo número de falantes e a importancia actual destas linguas germánicas, o inglés. O grupo itálico agrupa fundamentalmente tres linguas, dúas delas perdidas e unha importantísima que é precisamente a que estudiamos neste curso. O grupo itálico agrupa o osco, o umbro e o latín. Obviamente o latín é a única conservada, pero non temos textos dela hasta o século VI antes de Jesucristo, aínda que en realidade non será hasta a metade do século III antes de Cristo cando empecemos a ter constancia variada e cada vez máis abundante de textos escritos en latín. A súa vez, como sabemos, do latín proceden as diferentes linguas romances que tamén son estudiadas nesta unidade. O seguinte grupo que dividimos dentro das linguas da familia indoeuropea é o grupo grego, dividido xa moi pronto en diversos dialectos e que aproximadamente no século VIII a.C. se escribe o que son os poemas homéricos. 8-7 a.C. data tamén, por certo, da introducción do alfabeto grego. O alfabeto grego ademais, verémolo na próxima unidade, o primeiro alfabeto completo no sentido de que representa graficamente tanto os fonemas consonánticos como os fonemas vocálicos. O grego actual, o grego moderno, procede deste grego antigo, pero sometido a influencias fundamentalmente das linguas eslavas que o tenían mudado en considerable medida. O seguinte grupo que podemos estudiar é o grupo báltico, o grupo das linguas bálticas. Son fundamentalmente o letón e o lituano. O prusiano antigo consérvase só en un pequeno documento do século XVII e atópase desaparecido, sustituído dentro do que é a actual Prusia polo alemán, que é a lingua xermánica a que aludía antes. Dentro do grupo eslavo, o grupo das linguas eslavas, a lingua que se utiliza para estudiar este grupo é o eslavo eclesiástico antigo, dado que, ao igual que ocorriu co latín, e ocorre co latín na liturxia católica, o eslavo eclesiástico antigo sigue sendo a lingua litúrxica, cando menos oficial, da rama católica ortodoxa. Precisamente dai se estudia
tamén a relación entre as diferentes linguas eslavas actuais, frente ao derivadas todas do eclesiástico, do eslavo eclesiástico antiguo. O grupo céltico é un grupo moi importante, un grupo que temos documentación relativamente antiga, pero escasa, e que debeu de ocupar boa parte da Europa Central, parte da Península Ibérica e boa parte das illas británicas, donde conservamos en boa medida os restos de linguas célticas actuais e máis representativos. Do celta continental só nos queda actualmente o bretón. Do celta continental conservamos como lingua extinta unos pequenos textos, pero moi importantes, atopados precisamente no noroeste da Península Ibérica, que se conocen como lusitano e que modificaron amplamente os estudios célticos. Actualmente o gaélico se fala en Irlanda, gaélico irlandés, ou en Escocia, o gaélico escocés. Temos tamén como lingua céltica insular, é dicir, das illas británicas, o que é o galés, dicen, e por último o córnico, que é a lingua céltica falada na zona de Cornualles. Por último, temos aínda outros bloques menos importantes, compostos por menos linguas, pero que forman parte tamén da familia lingüística indoeuropea, como son o armenio, o moi discutido ilirio, o albanés e, por último, o tocario, falado no que debeu de ser cando menos os séculos 8, 9, 10 dispois de Cristo, no actual Turquestán chino, é dicir, na provincia máis occidental, das provincias máis occidentales de China, no que actualmente hoxe en boa medida a provincia de Xinjiang, provincia con unha población amplamente de origen musulmán, colindante con Afganistán e precisamente con abundantes relacións non só religiosas con Afganistán, sino polo feito de que unha das linguas faladas en Afganistán, o pastún, é unha lingua tamén do grupo persa e, por tanto, do grupo indoeuropeo. Estas son, fundamentalmente, os grupos das familias lingüísticas, da familia lingüística indoeuropea, que a súa vez van conformar, como vemos, diversas linguas dentro delas. A máis importante, no noso caso, e que vai ser obxecto de estudo tamén nesta unidade 1, será a das linguas románicas. Linguas derivadas do latín, como o francés, o catalán, o castelán, o galego, despois escindido en galego-portugués, o italiano, o rumano, o provenzal e o xárdo. Interesa destacar, en particular, que precisamente se aplicásemos o método histórico comparativo, é dicir, comparando as linguas románicas entre sí, poderíamos reconstruir o latín, o que denominaríamos técnicamente protolatín, do que derivan as linguas románicas. Isto é máis importante do que parece, porque, como se vai ver nesta unidade, o latín do que derivan as linguas románicas é o latín falado, o latín oral falado no territorio da Romania, no territorio fundamentalmente que abranguía o Imperio Romano Occidental, e, polo tanto, unha lingua
da que temos aínda que hai restos escritos do latín, tanto en época tardía como en época medieval, a lingua oral da que derivan as linguas románicas é unha lingua difusa, unha lingua laxa. De aí a necesidade de analizar sistemáticamente, de comparar sistemáticamente as linguas romances para moitas veces poder reconstruir que é timo originario que se falaba, pero que obviamente non conservamos, que é timo originario latino, vai dar lugar a estes vocabularios, a estes elementos que forman parte de paradigmas dentro das linguas romances. Quería rematar aquí esta unidade sinalando un elemento que me parece moi importante. Cando Sir William Jones, cando Franz Bopp e os lingüistas do XIX que estudian o indoeuropeo, o chamado indoxermánico, e van cada vez profundizando máis na reconstrucción da lingua indoeuropea a través precisamente destas coincidencias sistemáticas, están poniendo as bases do que vai ser o gran descubrimento da lingüística moderna, que será máis estudiado en outras materias deste curso, como será lingua e literatura española e lingua galega. Precisamente, un dos lingüistas indoeuropeos máis famosos, que viviu a cabalo entre os séculos XIX e XX, Ferdinand de Saussure. Ferdinand de Saussure establecerá precisamente a partir do seu conocemento do indoeuropeo o feito de que as linguas, de que calquera lingua, no seu tratado de lingüística xeral o menciona, vai a ter dous componentes convencionalmente vencellados: unha forma e un contido, o significante e o significado. Precisamente, a convencionalidade, é dicir, o feito de que sexa absolutamente casual a combinación entre significante e significado, é o que dota de razón, o que dota de cientificidade ao estudio e a reconstrucción que se fai en lingüística histórica, en concreto en lingüística indoeuropea. A sistematicidade, é dicir, o comprobar a igualdade, o parecido entre sistemas de conxuntos pechados, entre desinencias, entre preposicións, como sinalei, entre verbos, entre morfemas verbais, é o que nos vai permitir establecer ese parentesco, esa filiación lingüística, porque a convencionalidade do signo lingüístico aí rómpese. Por poñer un exemplo, poderíamos pensar que o río que pasa por Washington, o Potomac, pola capital dos Estados Unidos, chamado así na lingua dos nativos originarios desa zona, se parece enormemente ao grego potamos, palabra que significa río. Sin embargo, é unha completa casualidade. Comparando as linguas indoeuropeas, si podemos establecer que o morfema que nos indica que un substantivo é un substantivo, neste caso, de un tipo masculino en o, en fonema o, existe en gran parte, por non decir en todas as linguas da familia indoeuropea, ao igual que un lexema que sería unha raíz pot con algunhas variantes que tamén podemos reconstruir comparando as linguas indoeuropeas. Por lo tanto, insisto, o estudio da lingüística histórica, do método comparativo para a reconstrucción de protolinguas, a
primeira foi indoeuropea, pero podemos tamén, hoxe en día, reconstruir un protosemítico, mesmo outras protolinguas, demostran precisamente e poñen as bases da actual lingüística moderna na convencionalidade do signo lingüístico e, polo tanto, tamén no estudio da fonoloxía e despois das diferentes partes que compoñen a gramática, morfoloxía, sintaxe e mesmo outros elementos como lexemática e tamén o estudio das funcións posteriormente semánticas e informativas.